Concedémoslle unha bandeira negra a UTE Gestión Cangas, empresa concesionaria do Servizo de Augas do Concello de Cangas, a Xunta de Galicia e o propio Concello de Cangas tamén, como responsables dos continuos vertidos que se levan producindo na ría Aldán nos últimos 25 anos. Cando chove moito, as augas fluviais mestúranse coas fecais e chegan sen depurar ata a ría Aldán, provocando un grave problema de contaminación, con cheiros, tinguindo de negro as praias e con altas concentracións de bacterias como E. coli nas augas. Isto ten graves consecuencias medioambientais e tamén económicas sobre o marisqueo a flote, por exemplo. Exiximos ás administracións un plan integral de, primeiro, inspección, revisión e modernización da rede de saneamento para evitar que estas situacións volvan a repetirse. A ría Aldán ten unha gran riqueza medioambiental, unha gran biodiversidade, temos que protexela.